Bo día a todos e todas, sexan benvidos a un novo programa de actualidade económica. Eu son Lucía Parrado e isto é Economistas Españois. Comecemos. Ben, hoxe imos falar sobre o IPC. Seguro que todos en algún momento escoitedes eso do IPC, índice de prezos ao consumo, pero moitos de vos non saberedes do que se trata. Pois hoxe aquí temos un invitado especial para que non lo conte. Pois o IPC, ou índice de prezos ao consumo, como prefirades chamarlle, é un índice económico que recolle as subidas e as baixadas dunha canasta ou cesta familiar. A que me refiro con isto? Imaginamos unha familia, uns consumidores regulares, pois teñen uns produtos básicos, uns servizos e uns bens básicos. Recóllense eses servizos, produtos e bens nunha cesta ou canasta familiar e con o IPC calculamos a súa subida ou a súa baixada e así controlar máis ou menos como van os prezos nos produtos necesarios para que unha familia desarrolle as súas funcións. E ben, agora pasamos ao momento das entrevistas con as persoas de distintas xeracións. Bos días, Agua, presentante ante os espectadores de Economistas Españois. Bos días, Luz. Vamos a empezar preguntándoche máis ou menos unha cesta de produtos que fixemos, os prezos aproximados na túa época en pesetas. Vale, empecemos. O primeiro produto, a fariña, canto costaba máis ou menos en pesetas? Sobre 10 pesetas. Un autobús, un ticket de autobús para subir a calquer lado, ao centro? 20, máis ou menos. Un litro de leite, máis ou menos? Un litro de leite, 30 pesetas. Un terneiro, máis ou menos, unha Sobre vaca... 4.000 pesetas, máis ou menos. É unha máquina de coser que era importante naquela época. 4.000 pesetas, máis ou menos. Máis ou menos, canto costaba un coche na túa época? Máis ou Pois menos. o primeiro coche que tuvemos, 40.000 pesetas. 40.000 pesetas. É unha nevera, máis ou menos. Unha nevera sobre 11.000, depende. Se for máis grande ou máis pequena. En comparación co teu salario, eso era bastante complicado de obter, non? Home, era. Canto cobrabades máis ou menos? Home, a ver. Cobraba sobre 12.000 pesetas, ou quizá un poquinho A ver, menos. se unha nevera xa era o sueldo do mes. Home, era. E, sin embargo, agora unha nevera compra calquera. Si, a plazos, pero outras veces outros Bueno, a non plazos. Hai xente que por 100 euros ten unha nevera. pode. Moi boa non pode ser. Para ti, cal eran os obxetos máis importantes, os 5 obxetos máis importantes, así? Pois mira, a lavadora, a nevera, a máquina de coser, os animales, aunque a mí moito non me gustaban, pero bueno, a televisión, Sí, a ver, eran cousas caras. hombre, Entón, telas era unha cousa privilegiada. Bueno, a mí a televisión tocoume nunha rifa. A primeira televisión que hubo na casa. Gracias por participar, agora. Moi ben. Hasta a próxima. Moi ben, vale. Un bico. Vale, outro. Agora estamos aquí con miña nai. Bo día, mamá. Bo día. Vimos a facer as mesmas preguntas que a miña avoa. A ver, canto costaba aproximadamente un kilo de fariña na tua época? Pois hai uns 49 pesetas, máis ou menos. E o litro de leite? Un litro de leite, pois, rondaba sobre as 50 pesetas. E un ticket de autobús? Pois acórdome cando iba para sacar o carné que me costaba 100 pesetas o autobús. Un terneiro para casa? Pois un terneiro, meu non é que comprara moito terneiro, pero debían andar... sobre 20.000 pesetas, máis ou menos. Unha máquina de coser? Pois a miña máquina de coser, a primeira que tiven, acórdome que me costara 50.000 pesetas. Un coche máis ou menos, así, de gama media? Pois un coche sobre 700... Sí, por aí, 700.000 pesetas. Eu comprei no de segunda man, non cheguei a un novo, pero bueno, sí, sobre 700. Unha nevera, acórdome que a primeira que comprou o meu pai para a casa costara 20.000 pesetas. E canto cobrabas máis ou menos naquela época para o sueldo? Pois o meu primer sueldo eran de 30.000 pesetas. Cales eran os 5? Cales eran os 5 obxetos máis importantes para ti naquela época? O sea, que non sean os máis caros, os 5 obxetos máis importantes. Pois a nós facíanos moita ilusión, tanto a min como a miñas irmáns, unha bicicleta. Unha bicicleta, un carrito de muñecas, unha televisión, porque, bueno, daquela sola había unha na casa e unha televisión, pois facíanos moita ilusión.